Hola, bo día a todas. Son Lola Ferreiro Díaz e estou aquí para pedirvos apoio. Unha vez máis. Entón, vamos a ver, nós temos que partir da base das agresións que está sufrindo o eido da cultura coa disculpa da pandemia, das agresións institucionais, das agresións polos poderes públicos. E se a cultura está sendo excluída, estas de todo tipo de axudas, de apoios, etc., a cultura feita por mulleres máis, como non podía ser de outra maneira dentro deste sistema. Neste contexto, eu entendo que a cultura hai que apoiala, evidentemente, porque non é, como din os poderes, tan necesaria como outras cousas. A cultura é absolutamente imprescindible e senón xa veremos no custo que nos vai pasar esta pandemia, no custo en saúde mental. Falaremos no seu debido momento. Ben, pois entón, dito isto, CTH Cooperativa Cultural é unha asociación de mulleres artistas feministas, algunhas delas amigas, todas elas compañeiras de militancia, que pretenden organizar este ano por segunda vez o Delas Fest, Festival de Arte Urbana. Por certo, son moi boas como artistas, isto convén non esquecelo tamén. Para poder facelo, para poder levalo a cabo, precisan o noso apoio económico. E por iso organizaron en goteo.org unha plataforma, unha petición de axuda, de unha sorte de crowdfunding para que poidamos colaborar. É moi importante que se poida celebrar este festival en concreto, é moi importante que non esmoreza a cultura e é moi importante que o feminismo siga estando presente dentro do eido cultural. Por iso, gustaríame pedirvos que dentro das vosas posibilidades e as que poidades, fixerades unha achega. Eu xa fixen, tía que esperas. Vivan as mulleres, viva a arte e a cultura, viva o feminismo. Moi bo día.